Raquel, despedida después de 31 años de trabajo. De Paola, están aquí en esta pancarta. Raquel, 31 años de trabajo. Paola, 20 años. Nuria y Moisés, 8 años. Tres meses de protestas y 50 días de concentraciones diarias contra los despedimentos no centro San Jerome Emiliani da Guarda. Esta cifra da boa idea tanto da vontade dos propios despedidos como do grande apoio prestado polas e polos solidarios que os acompañan na loita pola readmisión, apoiados pola CIGA Ensino. Este xoves 27 a Guarda viviu unha nova manifestación, que saiu do propio centro e percorreu varias rúas da localidade ata a Alameda, onde participaron as delegadas e delegados da CIGA Ensino do Convenio de Centros de Atención a Persoas con Discapacidade. O secretario nacional da Federación do Ensino, Ánxolo Uzao, e o comarcal da CIGA de Vigo, Serafín Otero, enviaron unha mensaxe de apoio aos afectados e afectadas e expresaron o firme compromiso da Central Nacionalista coas persoas que padecen a represión sindical. Desde a CIGA dixemos desde o primeiro momento que estamos ante un despido por represión sindical, aínda que aduzan causas económicas. Por qué? Porque, o casualidade, justamente, van despedir a 4 persoas que forman parte do grupo de 9 que no seu día denunciou a empresa por conflicto colectivo. Non son razóns, polo tanto, nin económicas, nin organizativas, as que levaron a que despediran a estes 4 compañeros e compañeras. Pero tamén temos que dicir que hai corresponsables desta situación, sin lugar a dúbidas, que a propia administración do Partido Popular. Pero a súa corresponsabilidade é doble. Primeiro, por aprobar leis que amparan estas actitudes empresariais. Segundo, por aprobar leis que mesmamente abaratan e facilitan moito máis o despido. Raquel, Nuria, Paula, Moisés, o día 15 aquí estiven con vos cando iniciáchedes unha loita sindical que marcará, non vou a decir historia, porque seguirá esa loita sindical, pero sí que a vosa loita sindical quedará vixente por moitos anos no pobo da Guarda e quedará vixente, como non, tamén na nosa central sindical.